Cando vin o proxecto, o que me gustou foi que o feito de poder convivir o que fago con outros traballos de outra xente de Galicia e máis nun entorno como unha casa, pois parecía estimulante como para ver como dialogaba con todas esas outras pezas. Penso que este tipo de proxectos son relevantes porque son oportunidades de xuntar nun mesmo espacio un montón de traballos de moita xente que en circunstancias normais pois non conviven xuntas, entón pois non deixa de ser un sitio onde o espectador pode ver multitude de disciplinas nun mesmo espazo. As lámpadas non deixan de ser un resultado dunha experimentación escultórica. Entón eu traballaba con arame en moitas obras e tamén traballaba con cinta de carrocero. E chegou un momento en que se xuntaron no taller e apareceron o que son as lámpadas realmente. Entón se transformaron un pouco nun produto, non? Un pouco surdiron desa experimentación escultórica. En Creafogar presento unha colección de lámpadas feitas con cinta de carrocero sobre unha estrutura de alambre. As lámpadas sempre procuro crear ambientes que penso que cando dialogo con outro tipo de traballos pois pode resultar unha cousa bastante bonita.